Bueno, pues nada, nos podes dicir como te chamas? Chámame Víctor, son produtor de horta en ecolóxico. Ajá. Por aquí, polo lugar, como a xente que quera vir aquí, por exemplo, a ver os produtos que ti vendes, como poden preguntar? Tedes algún mote na familia, algunha... Mote familiar, pois non, bueno, meu pai é Gervasio de Bouzas e conoces así por ese nombre, non? Despois aquí, preguntando pola lagoa, o lugar da lagoa, que é aquí onde están situados os invernadeiros, pois é fácil chegar aquí. Estupendo. Mira, dixetes que tes produción Sí. ecolóxica. Nos podes explicar un pouco que produtos ecolóxicos vendes, por exemplo? Pois produzco horta, basicamente. Horta de temporada, e horta, pois procuro producir produtos que sean variedades autóctonas ou que teñan algún tipo de diferenciación co convencional. De momento, bueno, xa ves, teño un pouco brécolo aquí, porque é deste tempo, é o que se pode ter, cousas de folla, repolos, brécol, coliflor, bueno, temporada de inverno. Despois máis adiante no verán, pois xa o tomate, xa se dá moita máis variedade de horta, non? Pois aquí hai algún tomate xa plantado. Falando dos tomates, que variedade de plantas de tomates? Pois temos o negro de Santiago, o tomate apimentado, o abuelo sedo, temos bastante variedade, todas variedades autóctonas, buscando a diferenciación. É o produto de calidad, claro. Falando dos produtos ecolóxicos que nos estás a presentar un pouco, de que se diferencian ou como se diferencia un produto ecolóxico dun produto convencional ou un produto natural? Diferenciar a simple vista é moi difícil. Pero bueno, o produto que eu teño polo menos ten unha certificación que che garantiza que non recibe ningún tipo nin de abono químico, nin de pesticida, non? Aparte de eso, normalmente os produtos ecolóxicos conservan un sabor moi forte, moi, bueno, con moito sabor, bueno, son alimentos saludables, non? É o que pretendemos. E bueno, xa che digo, de momento que hai é brécol, temos unha pouca pataca plantada, o tomate tamén xa está plantado, que é o que vai haber ahora no verán, e bueno, habrá pementos, berenxena, calabacín, moita variedade de produto, que é o que buscamos. As persoas ou os posibles compradores que queran vir a mercar aquí produtos a nivel individual, familiar, incluso pois hostelería, e cando podrás ter máis ou menos así os invernadeiros con diferentes plantas para que elas a podan ver un pouquiño? Aí en xuño, por aí. En xuño é A partir de cando xuño. empeza a produción, bueno, a produción que é de verán, de temporada de verán, é cando xa empezas a estar a tope de produto. Xuño a xullo xa estás producindo máis, en agosto xa é unha explosión de produción, e despois, bueno, vai decaendo tamén pouco a pouco, e xa tens que ir cambiando o produto, metendo xa produtos máis de folla, de temporada de outono, inverno. Que pensas sobre os precios dos produtos ecolóxicos? Normalmente se fala que a produción ecolóxica pois é moito máis cara que unha produción convencional, pero claro, como ti nos estabas comentando, pois a diferencia está aí, non? Ti crees que hoxe en día a xente aprecia, dalle valor a esos produtos ecolóxicos? Eu creo que hai unha conciencia en aumento, hai unha conciencia na xente en que a salud está por encima da maioría das cousas, e que vale a pena pagar un pouquiño máis e ter unha alimentación máis sana, e non, pois, ao final irte a cousas moi baratas, pero que non teñen nin sabor, nin sabemos moi ben como afectan a salud algunhas cousas. Entón eu creo que eso é algo que está en aumento. Agora ben, claro, no contexto que estamos de crisis, pois hai que reconocer que o produto ecolóxico é un pouquiño máis caro. Un pouquiño máis caro porque hai que pagar o traballo que costa producilo, que non é o mismo, bueno, un pouquiño máis caro si é. Agora, eu creo que tampouco os produtores debemos exagerar demasiado ou queremos aproveitar demasiado do precio do produto. Unha cousiña un pouco intermedia. Terías algún problema de que a xente que quixera coñecer dos produtos
se pudieran acercar aquí hasta donde tes eles e, bueno, velos, incluso, bueno, pues tocalos ou eles Ningún vos problema. teñen máis esta cabeza que aquela porque esta ten máis verdura. Ao contrario, Uh é un placer recibir a xente que queira vir por aquí, -huh. ningún problema. Incluso para os nenos que igual están interesados. Nenos, turistas, xente que este interesada neste tipo de produtos, sin problema ningún. Mira, quería te preguntar que, bueno, normalmente a xente, os turistas e non turistas, bueno, pois saben que na zona aquí da costa, en Malpica, todo por aquí, se come moi ben, pero que me podes decir aparte da gastronomía? Podesme falar algo da túa paisaxe, que Sí. caracteriza, perdón, isto? A Costa da Morte é unha zona moi bonita, non? E sobre todo a zona que dá a costa, pois ten un paisaje, unha riqueza natural e paisajística moi importante, ademais de ter algúns elementos arquitectónicos tamén dignos de ver, como poden ser os muiños de Ardeleiro, como pode ser o Dolmen da Pedra Garca, estes situados aquí cerca de aquí, Cerqueda. Quer dizer que non é só o que ofrecemos de alimentación, sino que teñen moita máis variedade se queren vir a visitar. Estupendo. Mira, esta é unha camiseta que me está chamando a Sí, atención de sí. non a mina de Corcoesto. Corcoesto. Que é isto? Pois este é un proxecto que queren facer aí, que bueno, é unha mina a ceo aberto que queren facer cerca de aquí, non? E iso ten unhas consecuencias para este tipo e para calquer tipo de agricultura, non? E de negocio que se baste ser un negocio sustentable, basado na naturaleza, pois vai totalmente en contra disso. E ten uns prexuicios enormes, xa non só económicos, sino incluso na saúde da xente. Porque genera moitos tóxicos e ademais deixan ali unha balsa enorme con residuos cianurados, porque utilizan cianuro para extraer o ouro e, bueno, lo peor de lo peor. Ok, pois me parece moi ben que nosos produtores estén concienciados con estas Eu creo que se a xente ten información non estaría a favor da mina. De acordo, pois nada, pois moitísimas gracias. A ti.